Son as 6:30, ou pasa das 6:30 da tarde, estamos no momento da cociña en directo na televisión de Galicia, estamos no momento do A Voltas co Prato. Sempre dicimos que nos tedes que seguir nas nosas redes sociais, porque aí, en @voltascoprato, tedes todas as receitas de todas as semanas dos 154 programas que levamos. E se as receitas é cousa vosa, os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor. Xulio e Merche, un aplauso para eles. Por que me deches duas veces? Porque a primeira non din ben. Te jode duas veces, Mamá! Mamá, chama ao programa. Que non está empezando. É que, de verdad... Como estás, Merchi? Ben, estou ben. Tenche que contar unha cousa que igual non sabes. Dalle. Pero, o venres pasado, Xulio gañou contra ti. Sí. E desde ese venres non volveu perder. É dicir, ti eres a culpable... Eres a culpable de que Xulio leve gañando 4 consecutivas. O sea, non sei se lle botaches... 5 con hoxe. 5 con hoxe. Non sei se foi un meijallo que foi... Non sei. Nah, está moi subido, ten ganas de vacacións, está moi subido. Xa. Porque, claro, eso a xente non sabe, pero mañá Xulio non está, porque nos abandona a marcha de vacacións, porque é así. Entendes? Quere vivir? Pero bueno, temos... Un pouco. Que? Que quero vivir un pouco. Un pouco. Bueno, pero non vos preocupedes que vai haber xente aquí cociñando. Xulio, como estás despois de 4 vitorias consecutivas? Pletórico, non? Estás pletórico, sí. Está tan contento que dixo, o venres non vou. O venres non vou. Non vou o venres. Non é así, non é así. Ai, a ver que é o que pasa hoxe, non? Eu casi... Eu casi o vexo xa. Que se pejan. Bueno, a ver que pasa hoxe, imos ver que nos trae Cruz de Ordes. Chámome Cruz, vivo en Órdenes e vamos a presentar a miña receta de congrio en caldeirada. Viñamos a cocer as patacas cas verduras esas todas e unha vez que estean cocidas, escorrímola nunha potiña onde temos reservado o congrio. Damos unha fervedura e despois facemos unha allada de allos, pimiento dulce, aceite de oliva e xuntamos todo. É moi sencilla. Normalmente como así. Espero que vos guste. Vai nos gustar, Cruz, porque é un prato, a caldeirada de congro é un prato bastante coñecido aquí en Galicia, pero non todo o mundo cociña. Unha cousa un pouco curiosa, non? Hai xente que ten un pouco de manía. Sí, un pouco de manía. É así como me pasa a min co fígado encebolado, non? Vamos decir algo así. Cada un ten as súas manías. Claro. Xulio Mato, que facía moitos días que non facía eso, que vas cociñar? Pois vou facer unha especie de caldeirada. Non me fastidies, que dis? Sí. Vou asegurar. Vas a asegurar, non? Xa que levas 4, vas pola aquí. Sí, vou dar un par de toquiños, pero tengo unha arma secreta, que son estes cangrexos. Hola! E vou nos utilizar para... Estos son cangrexos de río, non? Cangrexos de río, están xa cocidos. Sí. Mira, ves como... Sí. Son baratos. Hai que... Vale. No, O importante é que son baratos. Hai que dicilo todo, Cayote. Son baratos, son moi ricos. Vale. E hai que comerlos porque é unha especie invasora. Vale. Hai que darlle a... A maneira de acabar coa especie invasora é comer. Con esta receta. Perfecto. A receita da Voltas co Prato está moi ben para manter o ecosistema de Galicia, así. E a nosa queridísima Merchi? Pois vou facer un congro con fideos. A miña arma secreta é este caldiño que fixen tamén con ceboliña, con congro. Cheira a congro, Sí. E que vai a ser a base do fideo. Cheira a congro. Claro, entón este congro xa o tiveches aquí, entendo, non? Mira que bonito está, como escachou. Está precioso. Moi ben, por veña, vamos cociñar no A Voltas co Prato. Marcho con Merchi. Vamos alá. A ver, Rodal, de nome Merchi. Primeiro, imos facer un sofritiño. Vale. Allo, loureiro e que? cayena. Cayena. Vamos a darlle un toquiño así... Vale, un pouco picantiño, non? Sí. Cayena. Un chorriño de aceite, dime. Hai algunha forma de facer o congro que sexa particular da túa zona? Quer dicir, non sei se no resto de Galicia, por exemplo, si ou por aí adiante, ou na Costa da Morte, se fai de outra maneira. Arriba, en Cedeira, faise a empanada de congro, empanada aberta. Pola miña zona, o sea, se eu quen coñezo que fai congro, sempre o fai con fideo así. Un sofritiño, un pouco de fideo. O sea que non facedes caldeirada como tal. Eu non. Na miña zona nunca escoitei. Sempre o congro con fideo. Así, se penso en congro, penso en fideo. Exactamente. Pois se hai alguén que non sexa da zona do Morrazo que faga de alguna ou de outra forma o congro, que nos chame, por favor, 664-483-419. O teléfono da Voltas co Prato, están abertas as liñas, chamade, por favor, e contádenos como facedes vos as receitas. E recordade
que repartimos cartos. A ver se sabe Merchi. 50 euros. Agora e 50 euros despois. Moi ben, Merchi, Rodal, moi ben. Veña, vamos alá. Mira. Primeiro sofrito. Non Sí. un pouco así dourar o alliño. O dourar o alliño e cando colle un pouquiño de cor botamos o pemento vermello, o verde e unha ceboliña. Xa ten todo preparado, Xa trae todo picado. Para que se me faga ben o sofritiño, porque se non lle damos tempo ao sofrito non está rico como ten que estar. Por voto. Pois vamos. Está, lista. Eu veño a gañar aquí, Pois se ves... con ganas. Con ganas, sí. Hombre, hai que ter en conta que eres a culpable de... Que non me podes, de todo o que non está me pasando podes neste- botar a mí toda esa... Eres a culpable de todo o que está pasando neste programa. Toda esa responsabilidade non pode ser só miña. Mira, Begoña botou aquí toda a semana e non fixo nada, Non consigo Mira, facer nada. agora vou facer taquiños con este anaco de congro. A parte aberta é a que ten menos espiña, é a que se aproveita. A parte aberta que é do que sería da nosa cintura para arriba. Claro, que está máis Non? próximo á Sí, da cabeza. nosa cintura cara arriba. Claro, pois iso é o que É o ten... que ten menos espiña. Sí. Vale. Porque o congro sí que é un bicho, un peixe que ten a fama De ter moita espiña, sí. Pero en realidade tampouco ten tanta espiña. Hai É que saber curioso. por onde, hai que buscar por onde está. Hai que buscar por onde está. E escoller sempre a parte aberta. Claro, a parte aberta que é esta, que é a que menos espiña ten. Sí. É a fundamental, normalmente. Vale. Isto está ben, queres que lle dé unhas voltiñas? Dalle aí unhas voltiñas, claro. Mira, dame isto. Dame isto, vou dar unhas voltas, porque senón háselle queimar. E claro, se queremos que Xulio palme dunha vez, Non lo veo. temos que darlle unhas voltas aquí a axudar un pouco a Merche. Veña, xa está. Marcha con Xulio. Vale, moi ben. Mato, que? Pois aquí, a golpiños, mira. Ves? Mira, teño aquí un sofritiño con allo, cebola e pemento verde. Que? Que dá Pensas gusto. que vou perder, estás deseando, Dá gusto verte porque estás feliz, Claro, eu son un tío feliz, Estás feliz. Entón, Bueno. tes un sofrito que ten pemento, Pemento, cebola e allo. Nada máis. E aceite de oliva. Nada máis. Bueno, aceite Vale. de oliva, vale. É a arma secreta. Ese Porque é a Merche ten esa arma secreta, pero eu teño outra igual aí. Parecida. Pero escoita, ti crees que isto, o cangrexo de río, é... Claro, porque vai dar moi bo sabor, vai ser unha caldeira un poquinho diferente. É que ti sabes que hai xente que di, incluso outro día estuvo aquí Lolo Andrade no Quen anda aí e dixo que sabor como tal non teñen tanto. Que chupar unha cabeza? No, quero que ti me des a túa opinión sincera. Para min ten un sabor moi rico. Sí? Sí. Igual é que Lolo Andrade non sabe cociñar. Entón igual ten que... Lolo, trae unha receta e facemos xa aquí. Pode ser, Lolo trae unha receita a voltas co prato que tamén estaría ben. Mira, sí, ti sí. apretas a cabeza e ves, ese jugo que cae, Sí. eso é o sabor. Pero iso tamén o bota Claro. os lagostinos. Pero entón sabría langostinos, te vais a ver a cangrexo. Vale, perfecto. Vale. Vale. Mira, entón, separamos as cabezas das colas, aquí xa as teño algunhas separadas. Ajá. As colas pélanse moi fácil, como unha cigaliña, ves? É que de feito teñen como forma de, como se fosen un bogavante, un lubricante pequeno. Sí. Sabes? Un mini bogavante, sí. Di aquí unha compañeira nosa que parecen langostinos apretados. Lagostinos apretados, sí. Mira, apretamos ya a cabeza, solta o juiño, botámoslo. E agora, ves? Vale. Que non tes cangrexo, vale che gambón, vale che... Claro, si, eso iba a preguntar por eso. Ti neste caso estalo facendo cos cangrexos de río. sí. Pero, si non tes, valse tamén marisco de río esto ou de mar, non? Vouche dicir por que utilizo os cangrexos de río. Por qué? Vale? Porque hai anos fixen unhas xornadas sobre cociña de cuaresma, estamos na cuaresma tamén, Exactamente. e rescatamos unha receta dun mosteiro de Burgos. Era congrio con salsa de cangrexos de río. En serio? Sí. O sea, estamos a mí facendo gustoume unha moito. receita que no, pode no, ter... no. Esta non é esa receta, Ah. pero estou utilizando, gustoume moito como combinado o congrio cos cangrexos. Vale. Entón digo, pois, por que non? Se quero seguir gañando, teño que facer estas cousas. Estas cousas así que che gusta facer a ti. Vamos chamar a convidada do día de hoxe a ver que nos conta que lle parece todo o que estamos a facer aquí no Voltas co Prato. Que pase, por favor, Cruz de Ordes, un aplauso para ela. Hola, ¿qué tal? Hola, queridísima Cruz. ¿Qué tal? Como Por aquí. estás? Moi ben. Estás ben? Sí, por aquí dando unha volta. Sí. Vale, por aquí dando unha volta, gustoume, Gustoume. Por aquí dando unha volta, non tiña nada máis que fazer, fomos a televisión. Tiene nada que facer. Sí, moi ben. Ti eres de facer congrio, entonces? Sí, pero bueno, máis ben como o fajo eu, Más ben como... En caldeirada, con frío guisantes e todo eso, por exemplo. É que me gustou decir máis ben como o fago eu, home, claro, vale facer como faz ti. Xa. Non? Pero bueno, fajo así, eu fajo así, a A plancha. túa maneira. Caldeirada normal, non? Sí,
Bueno, vamos ver a de A miña Merche. fai como un pescado moi seco. Por eso... Ah, amigo, vamos ver o de Merche, a ver que nos conte. Vente por aquí. Merche. Estou facendo Contanos. un sofritiño, botelle loureiro, botelle unha cayena, pemento vermello, verde e tamén ceboliña. E un allo ao principio que se foi dourando. Cando este o sofritiño ben feito, despois poñerei aí un pouco de viño, o tomate, e no último xa os fideos e o congro. Eu así nunca probei, a verdade, Nunca. Está moi Se con rico. fideo, non, Porque, claro, que ao ser daqui desta zona, ele decía que na súa zona sempre se fai con Sí. fideos, no morrado. Alá en Cangas fan cosas moi raras. Empeza ben, a túa participación. Empeza ben. A maldición de Merche continúa un día máis. Sí. Dame pinta a mí, dame a idea. Digo eu que importantes son os sofritos, verdad? Que facemos en Sí, todas as... sí. Ti tamén lle fas así ou non, antes de facelo a caldeirada? Non, eu fajo allo e pimentón dulce e aceite de oliva, bo. Claro, podemos decir que Merche fai todo ao revés que ti. Sí. Vale, perfecto. Pois vamos ver a... Mete moitas verduras. Mételle moitas verduras. Como se lle ocurre a Merche meterlle tantas verduras, Vamos ver o de Xulio, veña. Vamos a ver o de Xulio. Pois eu tamén teño bastante verdura. Sí, a verdad, Sí, pero bueno. non tanta, Pero bueno, mira, Tanta, teño un poquinho de tanta allo e un poquinho de... De pimiento de pimento e verde cebola. e de cebola. Estou refogando aquí as cabezas simplemente para darlle gusto. Despois vou as quitar, Ti non vas topar cabezas. Bueno, igual unha para decorar, Polo medio, unha polo medio aparece. por eso. E nada, aquí teño un tomate tamén, porque Ui, en vez de utilizar... ui. Non che gusta o tomate, non? Yo voto, Sí, eh? sí. Estamos a tempo. Tanto Estamos tempo, bueno. Mira, vou botar un poquinho de pimento moído tamén. Ui, como ela. Mira, Claro. Xulio. Igualito, ves, como sabe. Ves, ves. Un pouquinho Eres un só. pouco Xulier, ti, No, pero aquí Merche bota moita verdura, moita. Bueno, e por outro lado, eu vou facer as patacas dunha maneira, unas cortar finiñas, Porque... unha porque quero que teña o tamaño que ten a verdura, Ajá. e outra porque senón non se me van a cocer. Fanse antes, claro. Sí, Claro, sí. e quero que me dé o gañador porque, claro, os fideos Ya. están moi ben, pero Home, en Galicia somos de patacas, Merche. Parece que difícil non o tes, Por Nós como aquí- está falando aquí Cruz, parece que difícil non o tes. Dar na nosa zona así fideos, non, No. Ela sigue, Eu estou de acuerdo. Ela sigue, Verdad. ela sigue Hombre, para darlle eso. caña a Merchi. Bueno, Cruz, Claro, para que cambie, para que poña outra cousa. mira, vouche facer a pregunta obligada, ainda que xa sei a resposta, vale? No, no sabes, Sí, no sí, eu sabes. sei a No, resposta, no, non te no. preocupes. Cruz, vendo así, como ves as dúas receitas, vendos así o que biches, cal crees que pode convencerte un pouco máis? Méteme nun apuro moi grande. Pero se acabas de dicir que merche todo mal. Non o vou dicir, porque me meten nun apuro, digo ao final. Ah, vale, decir ao final. Sí, sí. Perfecto, pues dámoslle un aplauso a Cruz, mandamos a la zona de sufridores, un aplauso Venga, para Cruz de gracias. Ondes, que está con nosco no Voltas co Prato. Ai. Bueno, están as cousas interesantes no programa hoxe. Hola, Lucy de C, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Moi ben, con día de sol estupendo. Verdad, está un día maravilloso. A ver, que temos aquí un problema, Lucy, porque temos a Cruz, a convidada de hoxe, moi a prol da receita de Xulio. Entón, quero que me fales un pouco ti, Lucy, da receita que está facendo a nosa queridísima Merchi, que sei que leva moita verdura, non sei que che parece a ti, eses fideos con congro. Pois é curioso, a verdad, porque eu tampouco nunca escoitei de que se fixera o fideo con congrio. Teño moita curiosidade por ver como sale. Sí, sumando Pero de adeptos a nosa queridísima Pero de Merchi. Julio tenme moi boa pinta, No, a ver, ten boa pinta tamén, o de Merchi, a verdad? Ten boa pinta ou non? Teño boa pinta os dous. Os dous. Vale, varme dicir que en Cee biches moitas veces os cangrexos de río co congro. Tampouco, non. Os cangrexos de río co congrio tampouco non os vi moitas veces, non. Ves? Pero seguro que os vas probar ou seguro que os vas facer, que sí? É certo, sí. Claro, ti xa sabes que temos todas as receitas penduradas, podelas ver nas nosas redes sociais ou na web da tele. Sí. Pois, Sei, non. están aí todas. Eu estuve no vosso plató facendo unha receita un día. Pois tens que vir outro día. Vale, É así. irei. É así. Oiches, por último, antes de despedirte, cal crees que vai gañar das dúas? Ai, eu creo que vai ganar hoxe a de Julio. Bueno, Muy bien. por nada, pois Muy bien. seguimos para bingo. Mandamos un bico enorme, Lucy. Moitas gracias. Veña. Graciñas a vos. Chao. Ai, Xulio, que contento estás que estar, Jo, pues sí,
Estás contento? Me estoy viendo muy arriba, Sí, sí, estás moi motivado. A ver, Mira, repaso rápido. Picaches as patacas. Piquei as patacas e botei aquí o tomate e as Vale. patacas. E agora estou no refogando todo para que non se me agarre. Ves? Está quedando como unha... E as cabezas xa as quitaches, claro. As cabezas xa as quitei e despois Aquí. utilizarei un par delas para decorar o emplatado. Vale. Pero o sabor xa temos aquí. Xa, por eso as aplastamos xa está aquí reducido. Entón, e agora mollello con un poquinho de viño branco e agora vou botar un poquinho de fumé. Vale, Porque necesito que empece a cocer, o senón- caldo de peixe. Bueno, pois mira, mentras ti rematas con isto e veñen os compañeros do 061 a reanimar a Merche, porque lle vai facer falta. Non, non. Vamos lle contar cousiñas en Galicia, porque ti vas ben, non, Merche? Eu vou ben. Vas ben? Sí. A pesar de todos os A pesares. pesar de todos os pesares, estou moi contenta. Veña, Como pois ese vamos petiño, contar vou ben. a Galicia 4 cousiñas, porque hoxe empezo cunha curiosidade. O cóngoro non ten escamas, e cando é pequeno recibe o nome de anguiacho. Vendo o seu aspecto, a verdade é que ten un pouco de sentido. Amigo de andar entre as pedras de fondo, sae de noite para atacar as súas presas, polvos ou outros cefalópodos. É un tipo que come ben, e será por iso que ten sona de grandeiro, porque é grande. Sempre se valorou terra dentro, o famoso congro seco de Calatayud, é galego, ven de aquí. E os bibilitanos, que direi ben, levan máis de 5 séculos indo por el ao Porto de Muxía. Sabedes que temos aquí o último secadoiro que queden de maneira tradicional. Agora, se ides por el ao mercado, lembrade mercar uns toros da parte aberta, que os estábamos falando, e deixade que vos conquiste nunha caldeirada ou nalgún guisiño sustancioso. E ollo, que xa non queda tanto para a festa do Congro, a de Muxía. Este ano fan 25 anos, así que moitísimos parabéns. Se queredes saber máis consultas ou cousiñas, seguidesnos nas nosas redes sociais. @avoltascoprato. Cada día somos máis, non xuliers, sino platters ou volters. Temos que pensar un nome entre todos. A ver se vos ocurre algún na casa. Volters mola. Volters mola, non? Sí. Eu quería Volters. enseñarche como vou botar os fideos, que os vou a fritir un pouco. Vale, ia ir con Xulio, pero como me demanda a miña queridísima amiga Merchi... Home, que me fagas algo de caso, Vale, ¿no? vale. O sea, si vou perder, non sei. Veña, va, por favor. Merchi vai botar os fideos. Sí, eu vou nos torrar un pouquiño aí, vale? Sí. Os sofritiños xa está feitos, xa lle botei un pouquiño de viño tamén que se Ajá. evaporou. Sin Agora, esperanza, pero con alegría. Verdad? é un plato que está super rico, sin selo de facer na casa, con calquer peixe, con congoro riquísimo, pero con outros peixes queda espectacular tamén. Como non vai gañar? Ten que gañar esta muller. Ten que gañar, co ben que vende os seus pratos. O empreguei fideo moi fino, sabes, é do número 1. En 5 minutiños vai estar feito. No, número Se 1 che é este gusta- programa. Tamén. O fideo tamén é número 1, pero este programa é o número 1. Se queres fideo, se che gusta o fideo máis gordiño, tarda un Vale. pouco máis. Non pasa nada. E despois que lle vas engadindo caldiño pouco a pouco. O congro, O congro. porque tamén ves que está moi pequeniño, en Sí. 3-4 minutos está feito. Caldiño pouco a pouco e o congro, nada Perfecto. máis. Vale, pois xa Bueno, o botaches tomate, os fideos. tomate. O tomate tamén. Están aí dourándose un pouquiño os fideos antes de meterlle todo o congro, o tomate e tamén o fumeu, o caldo. Vamos con Xulio Mato. Xulio parece que gañador de hoxe Mato. Sí, pero despois salta a noticia e queda con unha cara de pan. No, é que veste moi arriba e ao final Bueno, como ben dixo Merchi, parte aberta do congrio. parte aberta do congro. Do cu para arriba. Do cu para arriba. Eso é. Vale. Na pescadería vancho abrir hasta o cu. Hasta o cu. Hasta o cu. A cola utilizámola po caldo, entón aquí non temos espina. Porque insistimos que a Temos parte que espiña, ten menos hai espiña, pero Vale, moi pouca. Menos espiña, a que menos Vale. ten. Entón, eu vou cortar uns toros delgadiños, porque Pa que se quero que fagan. se fagan Claro. enseguida. É unha carne branca, moi sabrosa, porque este Home, sabroso é ten que bicho estar... depredador. Si Entón, se alimenta de polvo, de que? De polo? de polvos. Ah, de polvos. Dixeches eso, sí. Ese ruido, sí, ese ruido era un animal, o sea, como un depredador. Sí. Sí, era Eso é como de, un depredador, sí. non é da peli de tiburón. Eso. Parecía. Digo que como se alimenta de cefalópodos e demais, Claro. tamén influe no seu Claro, sabor. pois ten un toque Claro. aí. E aparte despois é un... Mira que color máis bonito ten. Sí, sí. Eh? É bo congro, É buenazo. É buenazo, non escatimar. Aquí non... Mira, é moi caro, sabes por que é moi caro? Porque inda que non pareza, como ten moito desperdicio, o 50% do peixe vai para fora. Vai para o caldo. Entón, claro, ao final saleche... Pero o peixe sale caro, pero bueno... supoño que un pero día pa que tes xente na casa, domingo, tal, Claro, hombre, merece aproveitas. pena. Claro que sí. Claro. Claro que sí. Merece Bueno, pena. outra cousa, que hai xente que está moi engañada, eso hai que desmentilo.
así, cando collen o congrio da cabeza este, Vale, que o fan así. esturran por el pa baixo. Eu son o que agarro o congrio. Cando fan así, clac, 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 clac. Non é para que as espiñas aéreas que ten vayan para a cola. As espiñas non se moven. As espiñas... As espiñas están quietiñas, aí no medio da carne. Vale, Galicia... Ti seguro sabes po que é. Galicia... Eu sí, porque son listísimo. Galicia, as espiñas non se moven. As espiñas... As do congro. Por moito que lle fagas así. Por moitas fregas que lle des, a espiña non se move. Eu unha vez, facendo un programa para a tele tamén, dixeronme que era para estralalo todo. Eso é. De arriba a baixo. Pa que? Pa que? Pa que despois quede estiradiño. Claro, para que non este tan terso, Eso é, non? para que despois, en vez de quedarnos así doblado, que nos quede vale. todo estiradiño. Perfecto, perfecto. Vale. Entón, vamos mirar como vai a pataca, que xa casi debería empezar a estar. Entonces entendo que unha vez que tes a pataca é cando mételo o congro. Claro, metémolo o congrio. Sí, podemos meter xa. Veña, por va. Metémolo o congrio Vale. Moi ben. e vamos tapar a pota. Perfecto, pois mentre Pero, estás aí... pero antes de tapala vamos botar un par de truquiños máis que vamos botarlle un toquiño de romeo e un poquiño de almendra moída. Estás? Amendo moída? Claro, almendra moída para que? Para que nos axude a espesar un pouquiño e para corregir un pouquiño co dulzor da améndoa a acidez do tomate que ten. Oiches, Cruz. E isto de botarlle amendo, Cruz, ti como ves? O de botarlle amendo... Ben, Ben, toma! Gracias, Cruz. Pero, Cruz, hai algo do que faga Xulio que non che guste? de momento no. Vale. Pois mira, Xulio vai repartir cartillos, que seguro que hai xente na casa que está pendente dos cartos. Veña, Bos días, con que amigo. acompaña Xulio o seu congro? Con cangrexos. Con que? Caranguexos. No, caranguexos, que tamén se pode dicir Sí. caranguexo. Caranguexo, Ou cangrexo, pero de onde? admitimos de río. Cangrexos de río. A resposta é así, completa, eh? Cangrexo de río. Vale. Como a min, que eu son mato del río. Aí está, exactamente. Con que acompaña Xulio o seu congro? Con Cangrexo de río. 664-48349, comezade a chamar, por favor. Vamos con Merchi, que a pobre... Eu xa vou diante como se fora o paso funerario, vale? Sempre se van os millores. Sempre se van os millores, é de verdade. Era boa muller, ainda ben, Era boa muller. Eu non perdo esperanza. Mira, proba a ver. Falle falta máis sal, axúdame aí. A ver. Bueno, para estar enterrada cociñaba ben. A verdade... Botamos un poquinho máis de sal. Era un pero a mí Pouquiño, gusta así. non? Un Igual un pouquiño. chisquillo, Un non? pouquiño Pero de está nada. moi rico. Un toquillo A mí picante, viste? gusta así, Un poquinho de nada. Así, e listo. Eu xa vou picar perexil e xa rematei, Ten un toque picante moi interesante, verdad? Sí. Moi interesante. E Galicia quero que saibades unha cousa. Merchi ten todas as de perder, pero nestes momentos é cando a cousa se pon interesante. Claro. Porque é cando Xulio pode quedar con cara de parvo, que é o que me gusta a mí. É o que me gusta a mí deste programa. É así. Que lle vas facer, por último? Picar un pouquiño de perexil para adornar o prato, nada máis. Moi ben, por vou repartir cartas aquí contigo. Vamos a ver. Hola, Ana da Coruña, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Antes de nada, queres lle dar o pésame a nosa querida Merche ou non? Va, non te pases. Sí, acompañan el sentimiento. Bueno, Ana, veña, por 50 euros, con que acompaña Xulio o seu congro? Con cangrejo de río. Ben. 50 euros que van para a Coruña, un bico enorme. Vale, Veña. chicos, muchas gracias. Chao, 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 chao. Chao. Ti vai dando porque eu confío en ti, Veña, Queda veña, aquí o perexil veña. por picar, vai dando que confío. Pouco público, veña. Vamos alá. Vamos falar ca convidada. Con Cruz de Ordes. Veremos a ver. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, a todos, a todas. Ai, Cruz. Contame. Merchi, ven. No, contame ti. Contame ti. Ti dirás, a ver. Tens que dar unha oportunidade. A de cangas. O que está facendo Merchi tamén. Claro, ainda non sei, teño que probar, Eu ainda non dixen nada. Menos mal, que non dixeches nada. Talo Pois dicindo chegas a todo. decir... Talo dicindo de todo. No. Eu creo que... Mira, eu provei agora o sofritiño que a salsiña tudo que fixo. E faltaballe sal. Eso dixo ela, non dixen eu, Por eso, pero pero- para mí non lle faltaba, porque eu non son moito salgar as cousas. xa. Entendes? Vai un pouco no gusto da persoa. Sí, eso sí, é verdade que sí. Sí, pero bueno, de todos os xeitos hai que dicir que a receita ten moi bo aspecto e a de Xulio tamén. Bueno, a de Xulio tenche boa pinta. Sí. Os cangrejiños e tal e cual, bueno.
Bueno. Xa veremos a ver ora a probar, Está un pouco dura, Está un pouco A dura. probar eu vou che dicir. Vale. Pois dámoslle un aplauso a Cruz e a todo o público que temos aquí no Voltas co Prato, que son maravillosas e maravillosas. Un aplauso para todos vos. Vamos. Ai, vamos con Xulio. Como ides? Ben, Xa estás para empratar, Xulio? sí. Sí. Caldeirá de congro con caranguexo de río, Vámoslo ver. Mira, vamos Por que a... colliches eso así? Porque quero facer unha camiña ca pataca, Ajá. vale, entón, se escurren aí. Recende ben, Chega moi ben, sí. Mira, vamos a poñer aquí Ben, Merchi, mira. os cangrexos. Verdad, que recende ben. Arcende ben, sí. Sí? Sí. A verdade é que Aquí o cheiro é bo, moito o cheiro é bo. Mira, e vamos a poñer o Un congro. pouquiño de congro. Vale. E agora vamos a apartar este do lume. Unha pouquinha salsa por riba. Isto é po día de hoxe, que é cando casan os paxariños. É o prato da boda. Isto é prato de boda. É prato de boda. Prato de boda. Vale. Non, porque, a ver, hoxe apostamos por outros peixes Espera, vamos pos a pagarle. eventos, pero por que non pode ser este? Por que non pode ser este un prato para Sí. unha boda? Perfecto. Pinta moi ben o prato. Vamos chamar a Cruz que se levante porque vai chegar o momento de probar. Vente con nós, Cruz, por favor. Un aplauso para ela. Vente para aquí. A ver, Merchi, é que quero... Espera, eu non quero condicionarche a opinión, pero... Mira que maravilla. Boa pinta ten, Uns fideos Biches. riquísimos aí, cun Ben sofritiño, cun Verdad. poquinho de perexil por riba. O seu congro... Sí, Home, aquí. se falta con, a ver se... Vente por aquí. Xa che Ponte aí direi para eu. probar. Ponte aí para probar. Anda, fai o favor. Pasa por aí. E, mentras tanto, vamos coa segunda pregunta de concurso que hai xente que quere cartos, quere parné, pasta. Con que acompaña Merchi o congro? É igual, deixa. Con fideos? Non me contesto. Non estabas moi Estaba pensando no tres, non sei onde estaba. Con que acompaña Merchi o congro? Con fideos. 664-4834-9 o teléfono da Voltas co Prato. Cruz, nin lle dixen nada e xa se puxo a probar. Vou probar logo. Pero fixeches moi ben, Pois non me dá tempo. No, fixeches moi ben. Xa está probando os dous pratos. Por un lado temos ese congro con caranguexos que fixo Xulia, por outro lado, os fideos. Ten moi boa pinta, Que ten moi boa pinta. Ai, vamos alá. Carmen de Redondela, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Home, ti eres das Rías Baixas, supoño que me defenderás os fideos co congro. Sí. Vale. Vamos a dar un aplauso a Carmen. Vamos a dar un aplauso a Carmen. Tiveron que chamar das Rías Baixas para defender a Merchi. Moi ben, Carmen. Pero dame que chamabas polos 50 euros, verdad? Sí. Ves, vamos alá. Con que acompaña Merchi o congro? Con fideos. 50 euros. Que marchen para Redondela. Un bico enorme, Carmen. Gracias. Chao. Vente un día polo programa. Fíxome gracia por iso le dixo sí, gracias. E fideos. E fideos. 4 palabras, pero leva 50 euros para a casa, Vai así. Nós imos sin eles. Verdad? Vamos alá. Dade máis maus, por favor. Que nervios, que tensión. Despois de todo o que pasou no programa de hoxe, vamos a ver que pasa. Cruz de Ordes. Botache a boca a pacer nos inicios do programa ou non? Quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe? Ti de verdade queres que te diga? A ver, espera, eu sei que é difícil escoller, pero dicir tesmo que dicir porque o programa é un concurso E tens que dicir. e ten que haber un gañador. Por un lado temos o congro que fixo Xulio co seu cangrexo, que está moi rico, non digamos que non, e por outro lado temos o congro con fideos que fixo Merchi, que tamén está moi rico. Moi rico, Merchi. É a primeira vez que o probo así, está moi rico, Pero bueno. Espera. Pero bueno, que? Pero que? Isto é máis do Julio. O sea que para ti o gañador é... Julio. Xulio Mato! Outra vez! Tiña a frase xa aí para dicirse a túa noticia, pero non a podo decir. Queridísima Cruz, pasáchelo ben?
Está moi boa, Merchi. Non me fan en casa, estás Sí, sí. en casa me fan. Pasáchelo ben? Sí, moi ben, sí, sí. Disfrutáchelo. Sí, paseino ben, sí. Bueno, pois moitas grazas tamén aos cociñeiros Merchi. Eu metime moito contigo, pero sabes que é porque che teño moito Que cariño. sí, que non hai problema. E con Xulio métome por Xa é rutina, xa é rutina. Señoras e señores, vou probar o de Merchi porque tamén está riquísimo e quedan coa hora galega. Chao, ata mañá. Chao, chao. Adiós.